un seminario de formación. Entón, bueno, vai dicirvos unhas palabras de benvida ao coordinador do programa de doutoramento de Historia Contemporánea. Bueno, esas palabras de benvida, unha reflexión así sobre a marcha, non? Dos males deste país é a burocracia, e de outros, por desgracia, na universidade cada vez máis. O doutoramento, dende que foi reformulado, pois require unha serie de actividades periódicas de formación, ademais. A carga de traballo que hai detrás disso, de papeleo, de requisitos, etc., é totalmente desproporcionada co que ao final é, que xuntamos aquí unha serie de xente con as inquedanzas, algúns que teñen máis experiencia que outros, que atas metemos demais, debatir, etc. É todo moi simple, pero claro, o que está detrás é unha burocracia totalmente, xa digo, desproporcionada, porque é que non axuda en nada a mellorar. Eu, como coordinador de doutoramento, ou pensato, que decir, pois o que fago normalmente son seminarios que andan por casa. Sabedes os que sois este programa, son seminarios dun par de horas, coa axuda dun voluntaria filantrópica daquele departamento, e así nos tirando. Por qué? Porque iso cae por debaixo do radar, pasa por debaixo do radar da burocracia, e se son sesións dun día e de alguén da USC o que non hai que pagar, falando claro, pois eso é un seminario que se organiza un cada X meses, pois fixemos un sobre Correos Outeiro, sobre fontes privadas, fixemos algo sobre Fontoral con Antonio, pero sempre con esa vontade modesta e de chamar pouco a atención, e a mí sempre me tiraba moito para atrás facer algo deste estilo, con máis duración, máis profesores, etc. Nese sentido, pois, tengo que agradecer moito a iniciativa que foi completamente dele, todo o traballo que está detrás de Antonio, de organizar este encontro. Realmente aforramos moitos problemas porque non hai xente de fora. Se hai xente de fora, xa todos se compliquen de que sexa de Vigo ou de Coruña, a burocracia xa complícase ulteriormente. Pero bueno, estaréis, a medida de parte que estéis aquí, sois novos, vides relativamente a marcha da burocracia, non tedes por que ser conscientes ainda del todo deste monstro que nos vai devorando a todos pouco a pouco. A Fontoral é un dos sinais de identidade do antigo Departamento de Historia Contemporánea. Xa hai moitos anos, cando empezou, gracias sobre todo a presencia un tanto casual inicialmente, pero que tivo bastante froito, de Mark Wouters, un holandés, e axudou a organizar o que sería a historia despois. E de feito, unha das miñas primeiras experimentos, digamos, con investigación histórica, sendo ainda alumno, foi facer un par de entrevistas voluntariamente para o proxecto histórico. Entrevistas que ainda están mal que ben conservadas, a pesar de todos os avatares administrativos, disponibles moitos anos despois para investigadores, non historiadores, sino filólogos e máis. E fixen un par de entrevistas. Claro, fixen un par de entrevistas a un rapaz de 20 anos, normal, que pensou agora que fixen as entrevistas. Eso era aprender sobre a marcha, learning by doing, como se dice en inglés, aprender sobre a marcha, con erros, facendo as preguntas igual na orde que non corresponden, deixando pasar información valiosa do informante por cortalo, ou por todo o contrario, por deixalo desbarrar, eso é como aprendemos case todas as cosas, aprendemos as cousas, pois facéndoas, bueno, pois se non ten consecuencias tráxicas, se non é piloto nun helicóptero ou algo así, pois bueno, ao final acaba facendo mellor, pero a base de equivocacións. Este seminario pode valer para os que estéis iniciando na investigación, pois empezar unha fonte oral un pouco máis de guía, con as orientacións un pouco máis digamos sólidas, e para aprender coa guía das xente que sabe sobre esta metodoloxía que ten que entregar con non vou dicir moito máis. A fonte oral, como é tan polivalente, pois vedes que ten aplicación a moitísimos campos de estudo, incluso pode caer aquí, como isto é válido para todos os programas, pois se cada temos aquí sempre de filoloxía ou de, non sei se algún outro programa que tamén é moi bonito, por esa polivalencia, como digo, da fonte oral.
desde educación, en fin, non me vexei ao listado, pero que ten ese valor interdisciplinar, porque ao final estamos moito xente, traballamos coa memoria, con ese material tan polémico, ainda para algúns, pero evidentemente tan rico en perspectivas como é os recordos dos protagonistas dos acontecementos os que tentamos dar sentido os historiadores a nos despois. Non teño nada máis que decir, como vería Fraga, lo que pouco a pouco os iremos facendo os novos, máis que de novo, reiterar o meu agradecemento a Antonio, a todos os docentes do seminario, e bueno, desexar que sexa tan útil como promete o programa. Gracias. Moitas gracias, Miguel. Pues agora toca a min falar moi brevemente tamén, simplemente para facer, como estaba previsto, pues unha pequena presentación do que sería o obradoiro e máis os seus obxectivos do programa, e particularmente eu quixera facer unha breve mención o que máis ou menos é o título co que encabezamos este seminario, isto de Encontros na terceira fase, experiencias co uso da fonte oral, porque é un título que ten algo máis de miga do que parece, non? Quixera decir para aqueles que non, ou aquelas que non o coñezan, non? Que Encontros na terceira fase foi unha película, un filme do que chamaríamos ciencia ficción, que moitos pois vimos na nosa infancia, como un descubrimento, digamos, bastante original, unha aproximación bastante original, o que era a aproximación que existía entre dúas civilizacións, non? Por así dicirlo. Eu sempre me pareceu, e agora cada vez máis, que esta película, ao final, fala de moitas máis cousas que simplemente o que leva no título, que en inglés quizáis é un pouco máis preciso que a traducción en galego, non? Que esa idea de close encounter, non? Que realmente é un encontro, pero un encontro próximo, non? Pois fala moito máis que nese ámbito do que é a ciencia ficción, un encontro próximo, neste caso, entre humanos e alienígenas, porque creo que tamén nos fala dos impulsos que todos e todas podemos compartir para animarnos ao que é o coñecemento, a experiencia compartida e, sobre todo, a cuestión da comunicación. E, polo menos, esta tríade, o sea, o impulso, o sentir un certo ánimo polo coñecemento, tamén a percepción dunha experiencia compartida, e de aí tamén a presencia desta idea da experiencia, este guiño que hai no título a palabra experiencia, e a cuestión da comunicación, que ten moito que ver coa fonte oral, son cuestións que, polo menos a min, son as que me ligan co que é o traballo da historia, non? E, nese sentido, eu atrevo-me a pensar que a relación que temos co que é o pasado é algo máis que iso que case se converteu xa nun tópico, non? Esa referencia logo en tal de que o pasado o visitamos como se fose un país extraño. Eu iría un paso máis alá, non? O pasado realmente é outra civilización, non? E nós imos a miralo cos ollos da nosa humanidade, cos ollos do noso presente, e ao final intentamos amoldalo a nosa visión. E precisamente iso que é o reto para mí máis interesante do traballo que temos como historiadoras, como historiadores, e así aproveito tamén se hai persoas de outras disciplinas para facernos valer, por así dicirlo, porque é xustamente poder abordar o pasado sin caer nese presentismo, non? Incluso mirar ese pasado cos ollos daquel que non o coñece, que iso ás veces é máis difícil do que parece, non? Nese sentido, eu penso que un se chega ao pasado sentindo de alguma maneira, e volvo aquí a facer unha referencia a esa película, sentindo unha especie de chamada, como a que sinten todas as persoas que se dirixiron naquel filme cara a un lugar que se chamaba casualmente, pero non tan casualmente, a Torre do Diaño, o Devil's Tower, que é un lugar real, non? Que existe como unha, isto lle gustaría moito aos xeólogos, unha intrusión ígnea monolítica situada nas colinas negras de Wyoming, miles de persoas que tiñan na súa cabeza unha mesma imaxe sobre un lugar e sabían que tiñan que ir ali, pero non sabían por qué, non? Venceron todas as dificultades para chegar, non creeron, non atenderon a unha serie de falsas novas que se deron sobre o que había ali,
porque dicían que se estendera un gas venenoso e que non podían achegarse. Eles sabían que querían ir, que querían saber e, sobre todo, que querían ver cos seus propios ollos o que había ali, non? Bueno, isto da idea do Close Encounter, o sea, do encontro próximo, que fala aquí o título e que fala tamén o filme, é unha terceira fase, non? E iso é porque, en realidade, hai distintas fases nas que se dan eses Close Encounters, non? Hai unha primeira fase, non? Na cal ti simplemente ves, por así dicilo, algunha presencia que che resulta extraña. Unha segunda fase na que esa presencia, de alguma maneira, interfire na túa vida, típicamente no mundo da ciencia ficción, pois eso é a escena na que ti vas cun coche e de repente a radio deixa de funcionar ou se te apagan as luces ou algo así. E unha terceira fase, que a que fai referencia precisamente o título, na cal ti ves cos teus propios ollos unha presencia animada de xentes distintas a ti, non? Bueno, pois, fixadevos que eu sou un pouco retorcido, pero tendo a pensar que esa parte do pasado, que se refire tamén á historia oral, temos algo así como unha relación con esas fases, non? Por así dicirlo, das que estaba falando agora, non? Porque para moitos, e aquí fixo referencia a Miguel anteriormente, a cuestión da historia oral comezou cunha primeira fase na cal tivemos unha aproximación, no meu caso, e vamos falar moito aquí de experiencias, e polo tanto experiencias referidas a nós mesmos, eso que lle pedín a todos os participantes, que nos falaran de cuestións que eles mesmos experimentaron en relación con este uso da fonte oral. No meu caso concreto, permitideme que durante un minuto fale disto, a miña relación primeira co que foi a fonte oral pois foi na carreira, cando alguén nos falou na clase de que tal cousa, como era a fonte oral, existía. Frente a unha panoplia de fontes máis ou menos convencionais, as fontes documentais, etc., pois aparecía esta cuestión da fonte oral. Estaban na bibliografía obras como as de Paul Thompson, a Ronald Fraser, e mesmo existía un rumor de que en algún lugar máis ou menos oculto do Departamento de Historia había unha sala, un investigador que se ocupaba casi como se fose un monxe ali de cuidar unha serie de cintas de casete, esas cintas seguramente nas que grabou Miguel a súa entrevista de historia, non? Bueno, pois todo isto, sen lugar a dúbidas, para min constitúe a primeira fase, encontros na primeira fase, son avistamentos, pero que non foron máis aló, como para a maioría de nós nunca foron máis aló que iso. Pero houve un tempo posterior en que chegou a cuestión da irrupción da memoria. A mí xa me colleu isto na fase de posgrao, e a memoria irrumpiu literalmente nas nosas salas de estar, non? Exhumación de fosas, a autobiografía para os que estábamos en historia como un modelo de reconstrucción do século XX. Autobiografía me refiro a obras como as de Hobsbawm, as de Furet, etc. E logo Tony Judt, que se fixo moi famoso tamén facendo isto. En fin, toda esa cuestión dos primeiros 2000 do debate entre a memoria e a historia. E entón aquí as entrevistas adquiriron un rango que que se repite, que repite moita xente, que despois quizáis tamén poida ser obxecto de discusión, que as entrevistas son unha fonte como outra calquera. Eso seguramente que o tedes escoitado alguna vez, esta cuestión de cando alguén presenta as entrevistas, as entrevistas son unha fonte como outra calquera, non? Bueno, pois aquí eu creo que un pouco esta segunda fase, non, dos encontros que estamos falando, porque aquí o OVNI, ese espacio alienígena que a historia oral empezou a interferir un pouquiño na nosa vida, na nosa radio do coche, non? Comezamos a escoitar unha entrevista e a considerar que non estaba tan mal incluílas nos nosos pés de referencia, pero como unha referencia máis, unha referencia á fonte oral, seguindo este espírito de que é unha fonte como outra calquera. E entón, chegou un momento no que algúns empezamos a ver esa particular torre do diaño, esa imaxe repetida, a que tiñamos que ir, pero que tiñamos que ir a vela nós cos nosos propios ollos, non? E iso, pois, no meu caso particular, foi un proxecto, que foi o proxecto de investigación Nomes e Voces, non?
E aí foi cando nos, polo menos no meu caso, nos enfrontamos ao noso Close Encounter, non? A mí unha das cuestións que máis me parece interesante, dicía antes que a película ten unha dimensión tamén comunicativa, é precisamente o que pasa cando o encontro ten lugar. Porque cando o encontro ten lugar, o que sucede, o que aí se representa, é que hai un reto, diríamos un reto comunicativo, non? Hai un encontro visual, pero a cuestión agora é como comunicarse, non? Que o emisor e o receptor e o emisor, digamos, poidan atopar unha linguaxe común na que falar, unha linguaxe ademais que non transmita o que non se quere dicir, porque, bueno, pode dar lugar a equívocos, non? E o que se fai entón é empregar un ingenioso sistema musical que permite comprender, baseándose na repetición dunha secuencia de notas, que a persoa que está emitindo e a persoa que está recibindo falan na mesma linguaxe. Bueno, pois, de alguma maneira, os historiadores, as historiadoras que nos temos achegado á fonte oral, fixemos algo así, témonos achegado a isto como que chega e fala cunha civilización alieníxena, e eso tamén nos podería facer reflexionar por que facemos isto, non? Andrés Domínguez Almansa, que vai estar con nos despois, e eu mesmo, nos achegamos precisamente a esa civilización alieníxena, non? Unha grabadora, nun mes de maio como este, do ano 2006, a unha casa de aquí de Santiago, da Rúa do Vilar, e ali, nunha época na que gobernaba en Galicia o bipartito, éramos todos máis mozos e máis atractivos, e entraba aire fresco pola fiestra, pois ali atopamos nesa casa a Rosa, que era a filla única de Luis Rastrollo. Luis Rastrollo fora asesinado en decembro de 1936 no cemiterio de Boisaca, e ali xa non había ningún tipo de Alan Nevins nin de grabadora que nos solucionase o problema de algo que comezaba entón e que aínda nos traía ata aquí. Esa foi a miña experiencia e o meu primeiro Close Encounter, e eu espero que aquí falemos de moitos máis neste sentido, que sexan de proveito e que, bueno, sobre todo que realmente para todos os que estamos aquí isto sexa unha experiencia que nos aproxime e nos faga máis empáticos co que o traballo da fonte e da historia oral. Vale. Bueno, pois eu eso que quería dicir para comezar, e agora o que lle vou agradecer outra vez a Miguel por estar aquí comigo presentando, e creo que acompañando, non sei se ten agora que un pouquinho, porque claro, ten outras cousas. E o que lle vou pedir agora é a primeira das nosas intervintes, que é Alba Díaz Geada, que vai a subir aquí. Gracias. Gracias. Vamos comenzar entón coas sesións. En primeiro lugar, teño o placer de poder presentar a Alba Díaz Geada. Alba Díaz Geada é unha colega do Departamento de Historia, da área tamén de Historia Contemporánea desta universidade. Está neste momento como contratada Juan de la Cierva, contratada postdoctoral. Para os que non o coñezades, pero como hai moitas persoas aquí que están facendo tese, pois se queren seguir coa carreira académica, non está de máis que se vayan familiarizando co proceloso mundo dos contratos postdoctorais,
O contrato Juan de la Cierva é un dos contratos máis competitivos e prestixiosos que existen en España, e Alba conseguiu, ademais, na fase máis avanzada que ten o contrato, que é a fase de incorporación. Ela é unha investigadora que se formou neste departamento, fixe unha tese, eu sempre me acordo do lema da tese, non? Esta cousa que se fai sempre agora, que se pon un tituliño, que o que te acordas, claro, e despois unha cousa moito máis un rollo, non? Despois. Pero o título sí que me acordo, que é isto de mudar en común, que resume bastante ben un dos elementos fundamentais das súas investigacións entón na súa fase de tese e tamén agora. Ten que ver co eso de mudar, cos cambios ou coas transformacións que se viviron particularmente no mundo rural, en un período crítico desa transformación que podemos situar aproximadamente entre o que son os comezos da década de 1960 e máis ou menos o que sería a década de 1980. Ela está moi interesada en todo o que ten que ver co que a mí me gusta chamar así historia social, de verdade, do que é o mundo rural. Ten moito que ver coa historia da experiencia, como entendemos dentro do que polo menos é a tradición da historiografía social británica, e é unha das investigadoras máis relevantes que temos en todos estes ámbitos a nivel español e ademais que é coñecida tamén internacionalmente. Ela fixo algunhas estadías fora, en Estados Unidos, en Yale, tamén en Francia. Creo que é un verdadeiro placer poderla escoitar e hoxe nos vai presentar unha sesión que leva por título Historia Oral e Culturas Populares, Caderno de Campo. Non temos un formato establecido ríxido, o que si lles pedín, aparte desta cuestión de que falen na medida do posible de algo máis experiencial, que é o espírito do seminario, que deixen sempre un espacio dentro do que é o tempo que teñen asignado para poder falar, porque a idea tamén é de alguma maneira que haxa intervencións, que haxa debate. Pois, sen máis, todo o tempo. Gracias. Moitas gracias a Antonio, a todos que estedes aquí. Moitas gracias por moitas cousas, pola presentación,